Minuto de silencio este mediodía no municipio coruñés de Brión polo falecemento da nena de 2 anos a causa dun golpe de calor no interior dun coche. Moitos veciños quixeron sumarse a este acto en sinal de dó. Hoxe é o segundo día de luto oficial decretado polo Concello tras a traxedia. A pequena soterrárona esta mañá en Negreira. A Garda Civil mantén aberta unha investigación para aclarar as circunstancias do sucedido. As palabras non salen, isto é moi duro para toda a veciñanza de Brión e sobre todo pois para esta familia que a verdade un suceso así pois deixa marcado de por vida a unha familia e bueno, son cousas que non deberían pasar e non deberíamos ter que estar aquí falando delas, pero por desgracia pasan e pois hai que afrontalas do mellor xeito posible. Venres 22 de maio, hola, boa tarde, un home de 58 anos morreu no Porriño cando lle emborcou en riba o vehículo. Malia a rápida intervención dos servicios asistenciais, non se puido facer nada por salvarlle a vida. Aconteceu concretamente no Mosteiro, na parroquia de San Salvador de Budiño. Foi un veciño que chamou o servicio de urxencias ao atoparse co accidente. Debe ser a mellor auto marchouselle para baixo e quixo sacalo. Foi o que lle fastidiou, o digo eu que tivo que ser así. Empezou a arder, aí pola porta, empezou a salir fume, despois empezou a arder, foi en 5 minutos foi todo polo aire. Nada, aí vivía un moreno, que levaba aí xa máis dun ano, porque son camións que eran dunha empresa de pescado, foi á quiebra e este que vivía aí. Amplo operativo de emerxencias no porto de Ribeira polo incendio dun camión Ocupa. O vehículo estaba inmobilizado por un embargo de Facenda. Nel vivía unha persoa. A rápida actuación dos equipos de extinción evitou que as lapas se estenderan ás instalacións portuarias, aínda que sí afectaron outro coche. Todo indica que o lume puido ser intencionado. O presunto autor xa foi identificado por un vídeo publicado nas redes. As altas temperaturas do hoxe marcan valores elevados para esta época do ano, tanto é así que hai avisos amarelos por calor en varios puntos do país. Por temperaturas de ata 36 graus no oeste da provincia de Ourense e por trebóns en case toda a provincia de Lugo. Por outro lado, a presenza dunha masa de aire quente procedente do norte de África fai que a calidade do aire non sexa boa. Al revés, lo contrario, me gusta el clima aquí de Galicia. Eu non me adapto a este clima, que eu non son de aquí, que son de Vigo. E ali o clima é diferente. Están rodando estornudo, Non sei se é da porquería que soltan os árboles, non sei. Este foi un mes de maio con sorpresa para un gandeiro do concello ourensán de Oirixo. 4 cabritos nun só parto. Está tan contento que xa lle puso nome da santa a 2 crías, Rita e Margarida. Superadas as primeiras horas e malia o seu pequeno tamaño, as cabritiñas están saudables e felices. Esa non la suelto, mira, a verse desbordada, non, con 4, ela non nos dá posto a mamar ni nada, entonces eu puxenllos a mamar e ela enseguida colleu e empezoume a lamber o brazo en como gracias. Segundo día de luito oficial en Brión tras o tráxico falecemento dunha nena de 2 anos por causa dun golpe de calor no interior dun coche. Este mediodía houbo un minuto de silencio en sinal de dó, Demetrio. A mesma hora que se levaba a cabo o enterro da meniña en Negreira, aquí neste concello de Brión, ao redor dun cento de veciñas e veciñas gardaron ese minuto de silencio, tan só interrompido polos hondos aplausos ao final deses 60 segundos. Nin discursos, nin comentarios. Todos están de acordo en que non hai palabras para trasladarlle á familia rota de dor ese sentimento para acompañalos nestas horas e no tempo que lles queda para diante para aprender a vivir con esta traxedia. As palabras non salen, isto é moi duro para toda a veciñanza de Brión e sobre todo pois para esta familia que a verdade un suceso así pois deixa marcado de por vida a unha familia e bueno, son cousas que non deberían pasar e non deberíamos ter que estar aquí falando delas, pero por desgracia pasan e pois hai que afrontalas do mellor xeito posible.
Un xurado popular declara culpable de asasinato o home acusado de asasinar o seu pai en Muros en 2023. O mozo admitira os feitos durante o xuizo, pero a súa defensa alegaba que o fixera en lexítima defensa e baixo a influencia das drogas. O xurado non aceptou esta versión e deu por boa a tese da acusación que pide pro parricida 25 anos de cadea. Agora só queda esperar pola emisión da sentenza do xuiz. Esta mañá pasou a disposición xudicial nos xulgados de Ponteareas o home detido no Concello das Neves como presunto autor dunha agresión machista. Os axentes buscábano despois de intentar presuntamente atacar cun cuitelo a súa exmuller despois de romper a orde de afastamento que tiña en vigor. Durante o incidente, unha filla de ambos quedou ferida ao tratar de evitar a agresión. Estamos á espera de coñecer o que decreta o xuiz neste caso. Esta mañá apareceu o cadáver dun home aboiando no mar na costa da Coruña. Localizou na tripulación dun pesqueiro preto da Torre de Hércules. Un equipo do Servizo de Gardacostas de Galicia rescatou o corpo e trasladouno á terra. As forzas de seguridade traballan agora na identificación do falecido. Vémolo de seguido aquí no Galicia Noticias. Falamos agora dunha vítima de accidente de tractor, un home de 57 anos que morría no Porriño cando lle emborcou en riba o vehículo. Malia a rápida intervención dos servizos asistenciais, nada se puido facer. San Salvador de Budiño recupera a rutina, aínda que hoxe chora o veciño de 57 anos que faleceu onte ao emborcarlle en riba o tractor que conducía. Vivía dende hai un ano nesta parroquia do Porriño e a fatalidade cebouse nel. Pena do rapaz, moita pena. Era un chaval moi traballador, era moi bo chaval, facía moi bo chaval. Claro que é mala sorte, pero é o que nos pasa, o que andamos a traballar é o que pasa. Dous tractores permanecen tirados no medio da leira onde traballaba o home no momento do accidente. Os veciños comentan que o suceso igual pasou cando tentaba remolcar un deles. Debeu ser a mellor outro marchouselle para baixo e quixo sacalo. E claro, foi o que lle fastidiou, o digo eu que tivo que ser así. É o que se mira aí. Dicen que estaba remolcando un ou outro, non sei se estaba remolcándose, non che podo decir unha cousa porque non mirei, non sei. Pasaban das 7:30 da tarde cando sucedeu o accidente. Un veciño do falecido alertou os servizos de emerxencia ao ver o tractor emborcado co home debaixo. Ante a gravidade do aviso, o 112 coordinou un amplo dispositivo que implicou unha ambulancia de soporte vital básico, efectivos sanitarios e da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil e Bombeiros do Porriño. Malia os esforzos, os servizos médicos só puideron certificar a morte do home. Na Coruña houbo esta mañá un operativo de salvamento despregado no mar. Apareceu un home morto á balga, mar adentro, lonxe da costa. Sabela, contanos. O corpo sen vida dese home foi avistado, localizado, estaba aproximadamente a unha milla da Torre de Hércules de aquí da Coruña. Un pesqueiro que estaba faenando a primeira hora desta mañá, sobre as 10, 9:30 da mañá, estaba faenando nesa zona, avistou ese home aboiando, entón deu aviso a Salvamento Marítimo, Gardacostas. Nese momento comezouse a despregar o dispositivo de recuperación dese cadáver. Nese dispositivo, entre outras embarcacións, participou a lancha Río Xallas da Garda Civil, esta que está aquí, que foi a que trasladou eses restos mortais ata este porto de Oza no que estamos. A partir deste momento continúa a investigación para saber que foi exactamente o que aconteceu. Moi ben, grazas, Abela. Novo roubo dun coche estacionado no barrio dos Mallos, na Coruña. Contan os veciños que ir camiñando pola zona e atopar coches cos cristais escachados xa non lles sorprende porque o vandalismo e as sustraccións en vehículos van en aumento no barrio, din. Non tanto é o valor do roubado, que adoita ser pouca cousa, pero comentan que os danos nos coches e os prexuizos pros propietarios son importantes. O último roubo foi neste coche que ven, aparcado na rúa Diego Delicado. E por outra banda, a Policía Nacional detivo 4 persoas por roubos no interior de varios vehículos aparcados en distintas rúas de Vigo. Unha das detencións produciuse ao identificar un destes ladróns que roubou varios obxectos nun vehículo e unhas chaves coas que intentou entrar na vivenda das vítimas. Noutro dos arrestos, os atracadores levaron ordenadores, ferramentas e mesmo un equipo de ventilación mecánica. A Policía Nacional lembra a importancia de non deixar obxectos de valor dentro dos coches.
E a Garda Civil investiga por segunda vez unha veciña de Baiona por estafar empregadas do fogar estranxeiras en situación irregular. A muller xa fora denunciada en xaneiro por non pagar nin facerlles contrato a mulleres en papéis que facían xornadas de ata 13 horas no seu chalé dunha urbanización de luxo. Agora, a Garda Civil volve a investigala a consecuencia de dúas novas denuncias por presuntos delitos contra os dereitos dos traballadores, estafa, ameazas e coaccións. Ofreceulles traballo para limpar a casa e cuidar os seus fillos por cantidades atractivas que nunca chegaron a cobrar. Ademais, ameazabas con que denunciaría a súa situación de irregularidade. Cambiamos de asunto. Hoxe comeza a funcionar a Comisaría Provisional da Policía Nacional de Santiago. Tiveron que habilitala por causa do incendio que sufriu a sede principal o pasado mes de febreiro, Mercedes. Si está previsto que esta mesma tarde comece a funcionar esta comisaría provisional da Policía Nacional aquí en Santiago, situado na rúa Feliciano Barrera Fernández, no barrio de Santa Marta. Está previsto que comece a funcionar a oficina de denuncias esta tarde e xa o 100% o próximo luns con servizos como de estranxería ou de tramitación de DNIs e pasaporte. Este local de 360 metros cadrados está situado moi preto do aparcamento disuasorio de Santa Marta e sustituirá en boa parte a comisaría que o pasado mes de febreiro sufría un incendio. Cun investimento dun 6 millóns de euros rehabilitarase esa antigua comisaría que está previsto que volva a funcionar pro vindeiro ano santo Xacobeo 2027. Y nada, simplemente agradecer a todas las personas que han hecho lo posible para que podamos salir un poco del hacinamiento que teníamos en la otra ubicación. Integrar a ecoloxía nas cidades cada vez ocupa máis espazo. En Pontevedra, a Praza de Barcelos é xa un escaparate de novas solucións urbanas desenvolvidas con biomateriais, isto é, bancos, xardín e mobiliario urbano ecolóxicos. En principio van estar de proba 6 meses, pero a idea é que sexan o mobiliario urbano do futuro. Por que? Pois porque son máis respetuosos co medio e están fabricados con bioplásticos. Os verdes, en concreto, con cana de azucre, iuca e outros vegetais similares. Os escuros, con materiais de refugallo. Pouco a idea é ver daqui a un período de tempo de 4, 5, 6 meses como se comportan os materiais. A partir de aí sacar conclusións de, se é máis interesante a vía biobasada ou reciclada. No marco deste mesmo proxecto, uns compañeros suizos, unha universidade do Ticino suizo, foi a encargada de, digamos, validar o ciclo de vida deste tipo de materiais. As conclusións foron impresionantes, o sea, a nivel de reducción de huella de carbono, os beneficios que aportan ao medio ambiente. Galicia en xeral e Pontevedra en particular, polo compromiso manifesto que ten a cidade co medio, foi o lugar elixido para este laboratorio, porque temos unhas condicións climáticas aptas para comprobar a súa durabilidade. Temos un verán duro, de calor, ademais este ano esperamos o famoso El Niño, que dicen que vai acabar o mundo, e despois temos un outono que ven sempre cargado das treboadas atlánticas, que tamén expón este tipo de elementos a condicións moi agresivas. E bueno, dentro de 6, 7 meses, valorar o estado destes mobles a partir de aí sacar conclusións. Outras conclusións sacan polo momento en Pontevedra, tanto do deseño como da súa presenza. Está continuamente xente mirando, a todo o mundo lle gusta. Muy interesante y que ayuda mucho al medio ambiente. Y parecen muy modernos, muy chulos, la verdad. Comodísimos, me encantan. Increíble que sean de azúcar, porque todos diferentes. Polas estimacións que se fixeron, consideramos que poden reducir o impacto na huella de carbono en torno ao 70 ou 80%. E contribuir cos obxectivos da Axenda 2030 para ter un planeta mellor. A muralla de Lugo non só se considera un ben cultural mundial, senón que tamén é un patrimonio natural. Nas equidades do monumento crían os cirros, unhas aves chegadas nas últimas semanas dende África. Nos meses vindeiros sobrevoarán por milleiros a capital luguesa, formando unha das maiores colonias da península. Nas primeiras horas da mañá e nas últimas da tarde é posible ver milleiros de cirrios sobrevoando o centro de Lugo. Tras percorreren miles de kilómetros dende o sur de África, a mediados da primavera chegan para criar nos ocos da muralla romana, onde forman a colonia máis importante de Galicia e unha das maiores da península. Ofrecen, por tanto,
un espectáculo digno de ser contemplado e oído. É algo bonito de ver, ves paseando por aquí polas rúas, encima, claro, a paisaxe, ver a muralla e todo, e depois ver estes paxariños por aquí voando e o seu sonido, pois a verdade que alegra moito. Iñamos andando por aquí e miramos tantos os paxariños e empecé a gravar col móvil porque solo con mirar tantos dá a impresión de que é algo que chama moito a atención. A verdade que supoño que estarán anidando nas esquiniñas de todo que a muralla de aquí, é moi bonito. Eu levo 5 anos aquí, é unha cosa nova para mí, porque eu vivía en Barcelona, era difícil atopar aves así, non? Extrañoume, pero mira, gustoume. É un espectáculo da natureza que temos a sorte de compartir no centro dunha cidade como Lugo, non? E que nos diferencia de outras, non? Ver como a muralla pois pudo non só integrar os habitantes, sino tamén a natureza desta zona, precisamente nun lugar que é reserva da biosfera. A súa colonia de cirrios é a principal razón pola que a muralla de Lugo non só se considera un ben cultural patrimonio da humanidade, tamén conforma un patrimonio natural que compre preservar para as xeracións vindeiras. É algo normal, é natural, o sea, o ecosistema é así e non podemos pretender que eles se vayan para estarnos solos, non? Hai que aprender a convivir cos animales, digo eu. Ao final é algo que nos pertenece a paisaxe, a natureza, a fauna aquí en Galicia, entón, claro, temos que cuidalo entre todos. Os cirrios figuran entre as aves co voo máis rápido de todo o mundo. Unha vez acaban de criar, ao longo da canícula do verán volverán ao sur do Ecuador en cuestión de días, a velocidade sostidas data 170 km por hora. É sorpresa para un gandeiro do concello ourensán do Irixo. Naceron 4 cabritos nun só parto. Está tan contento que xa lle puxo nome a 2 delas, Rita e Margarita. Superadas as primeiras horas e malia o seu pequeno tamaño, as cabriñas van as ver, vense saudables e felices, tamén bonitas. Hola, a ver como andan eses pequechos. As remuiñadas onde a súa nai non parece que estas cabriñas teñan 24 horas escasas de vida. Xa se moven con soltura a procura de alimento, pero deixanse guiar pola man experta do seu dono. Ela vese desbordada, non, con 4, ela non nos dá posto a mamar ni nada, entonces eu puxenllos a mamar e ela enseguida colleu e empezoume a lamber o brazo en como gracias. Quedou descansada tralo parto, a súa inmensa barriga xa facía presaxear que traía máis dunha cría, pero Juan Manuel non contaba con tantas. Según estaba chegando ao establo, xa escoito os pequenos, e imagineime, pois eso, que a barriga que tiña que habría 2 ou como moito, non? E a sorpresa foi que vexo un terceiro. E depois miro para unha esquina e vexo un cuarto, e digo eu, non me lo puedo creer. Sorpresa porque é moi raro que unha cabra traiga 4, é dicir, 2, si é habitual, non? 2, pero eu teño cabras, é dicir, incluso esta, o anterior parto, solo trouxe unha cría, non? Rita? Son todas femias e xa teñen nome. Hoxe é día de Santa Rita, entonces Margarita e Rita son 2 en honor a Santa, e despois a nai chamase Brisela e unha vai ser Bríxida e a outra vai ser Brétema. Rita é a máis virulillas, a máis pequena, e claro, o máis pequeno é o que diste, pois a ver, e sin embargo, como estuvemos vendo, enganchase no teto da nai e non o solta, non? Juan Manuel non é gandeiro de profesión, pero ten un rabaño de 20 cabras. Son as que se encargan de manter limpa a aldea. Vamos. Gusta moito o mundo rural, non? Creo que se houvese un rabaño de cabras en cada pueblo, no verao non íbamos ter o problema que todos os anos temos de incendios. Amante dos animais tamén ten cans, gatos, ovellas, gansos e vacas. Asegura que son a mellor compañía. Os deportivistas están dos nervios. O domingo o equipo branquiazul arrisca o ascenso á primeira división. Os bares da Coruña xa se preparan para a grande afluencia de xente para ver o partido en televisións e pantallas, xa que xogan en Valladolid. Falamos disto en nada, aquí no Galicia Noticias. Está identificado o presunto autor do incendio dun camión no Porto de Ribeira. O vehículo levaba anos aparcado ali porque estaba embargado por Facenda, un ocupo fixera del a súa casa. Todo apunta a que o incendio foi intencionado. Non se descarta que o motivo sexa unha vinganza. Porquería de xente son. A verdade que sí.
a saber como arde toda anda. Había sospeitas e confírmanse. É o momento en que lle prenden lume ao camión que ardeu no Porto de Ribeira. Tan ricamente, ves? Agora o colledes. Moisés, San Pedro Gómez. No vídeo colgado en redes identifícase un delincuente reincidente da vila que en todos coñecen e que hai un par de anos xa lle prendera lume a unha casa. Coméntase preso un ruxe que tivera unha discusión co senegalés que fixo da cabina o seu fogar. Si, movimento víase. Pois tiñan a pillar porque o tío sei que pasaba material e cosas desas. A porta do camión aberta, tal como se ve nos primeiros vídeos, foi o primeiro indicio que fixo saltar a lebre. Entón se dice que lle botaron un produto deses acelerante, xa ti que prende, vai... Entendes? O certo é que o lume prendeu nun visto e non visto e nuns minutos a cabina quedou envolta polas lapas. Pola porta empezou a salir fume, despois a arder, foi en 5 minutos foi todo polo aire. O tío tiña aí, eso toda a roupa que tiña ela, todo aí, se quedou sin nada. A nosa chegada ali o que vemos é que está o incendio xa desarrollado, que está ardendo toda a cabeza da tractora, están ardendo os tanques de combustible. Hai roupa acumulada e enseres acumulados dentro da cabina desa cabeza da tractora, pero non localizamos a ninguna persoa. Víase vir, o camión levaba anos abandonado, protestaran os transportistas e tamén Portos de Galicia, que o tiña declarado residuo urbano, pero pouco se puido facer porque estaba embargado por Facenda. Pero se foi en quiebra, debe de ser, embargaronlle todo tal, porque antes hasta había 2 furgóns como eses aquí, que non vivía outro, un marroquí tamén, que agora vive en outro lado. Se pide porque realmente fan falta o que son os estacionamentos de camión, porque non hai moitos estacionamentos no que é no Porto. O senegalés que vivía ali non se deixou ver nas últimas horas, é un home de preto de 50 anos, que leva anos asentado en Ribeira e que mesmo traballara no mar, pero a vida dá moitas voltas. Filomena, na semana que cumpre 100 anos, visitamos esta veciña de Ames moi querida na localidade. A agricultora, poeta e mesmo actriz, a vida de Filomena Fraga é a dunha muller comprometida coa igualdade e co galeguismo. A conversa con ela é un privilexio que hoxe queremos compartir con vostedes. Eu son feliz pola familia que me tocou. A reina Sofía, con ser a reina, na coidan as súas fillas. E a min, si, estame coidando a miña filliña, que é a que quero. E os outros fillos tamén, un xa veu, outro ainda chegará mañán ou pasado, que está en Vitoria. Ven para estar aquí domingo, para termos unha comida. Nunha época na que ás mulleres pouco se lles permitía soñar, Filomena Fraga rompeu máis dun teito de cristal. A súa vida como testemuño dunha xeración protagonizou o documental Señora D. Gustaríame ser periodista, gustaríame ser pintora, a min gustaríame ter tantas cousas e non pude ser ninguna, porque a miña vida xa veu marcada, que non a puden decidir eu. Xa tuven que ser o que me estaba designado e non puden escoller outra cousa. A súa traxectoria é dunha muller labrega comprometida coa igualdade, coa educación e co rural. O seu libro A Cancela, escrito en galego, vai pola segunda edición. A min gustame o galego, que nós somos galegos e a min gustame que perdure o galego. Ademais, para min tamén son palabras moito máis bonitas que en castelán, non sei. O mellor estou equivocada, pero eu como me gusta o meu país, gustame a miña fala tamén. Fun sempre unha persona moi inquieta, que non sei nada, pero son moi amiga de saber. Gustaríame saber, non tuve oportunidade, pero gustábame saber. Facer cousas, traballar, estar en asociacións. Tivo 5 fillos, dos que viven 3, 8 netos e 4 bisnetos. Na parroquia de Agrón, en Ames, recibe estes días nos que cumpriu 100 anos o cariño da veciñanza e de todo o concello. Estou contenta porque xa me di un neto. Tú nunca te vas a morir, abuela, porque para cada enfermedad tienes un tratamiento. É verdade, estou tomando 13 pastillas cada día. E danme para todo, eu non me queixo tampouco da enfermedad. Parabéns, Filomena. Sol e calor para esta xornada de venres, tanto que semella que estamos no verán. De feito, hai avisos por altas temperaturas, Alberto.
Efectivamente, vai ser unha tarde para estarrexar, para atorrar aquí na provincia de Ourense. Marcaremos as máis altas do ano en Galicia, con aviso amarelo na Conca do Miño. Chegarán en Remuíño, na Arnoia ou en Leiro os 35-36 graus, os mesmos que aquí na cidade. De todas maneiras, xa foi unha madrugada de bastante calor, moi morna. Por exemplo, na Gandarela, en Celanova, tiveron 20 graus ás 6 da mañá, 19 en Entrimo ou 16 en lugares habitualmente fríos como é Calvos de Randín. Parece que vai ser o último día, segundo as previsións, de moito calor no que levamos de semana. Incluso podría chegar a choiva o vindeiro domingo. Tarde seguro de praias fluviais, porque as piscinas públicas aínda non están abertas ata o vindeiro mes de xuño aquí na provincia de Ourense. Eu non me adapto a este clima, que eu non son de aquí, que son de Vigo. E ali o clima é diferente. É máis tranquilo. Vetes a playa. Sí, ya a tarde sombra, claro, non hai outra opción. É a tarde sombra, non hai outra opción. Ha aumentado graduablemente la temperatura. ¿Lo agradeces? No, al revés, lo contrario, me gusta el clima de aquí de Galicia. Esta aire quente chega do norte de África e pode ser que pola súa culpa noten que este o ceo algo turbio ou irritación de gorxa e picor nos ollos. Este episodio de Calixe activou os protocolos para protexerse dela nos vindeiros días, Esther. Este aire quente trae partículas de po en suspensión que ao inhalalas son as que causan esa irritación, eses síntomas que poden agravarse nos grupos de poboación máis sensibles. Persoas con patoloxías respiratorias, embarazadas, maiores e nenos terán que estar especialmente atentos ás recomendacións estes días e tomar certas precaucións ao aire libre, non sendo que esas tormentas que se prevén cheguen e axuden a limpar a Calixe. Os ceos notanse xa algo turbios. O xe porque está nublado, pero fai calor, O polvo sahariano, xusto. Xusto, as responsables son as partículas de po sahariano que chegan con este aire quente. A previsión é que a calidade do aire empeore estes días, porque aquí cóllenos no corredor de paso. Temos a borrasca no Atlántico, pero bastante afastada de Galicia, xa non nos afecta como a principio da semana. Temos un anticiclón no norte de Europa e iso é o que fai de camiño para que chegue esta masa de aire cálido. Así que nos vindeiros días seguiremos con temperaturas elevadas e seguiremos coa presenza deste po sahariano. Trae partículas de po de dous tipos. As máis grandes poden producir irritación nos ollos e as vías respiratorias ao inhalalas, pero preocupan máis as finas. Esas xa poden entrar nos pulmóns e, polo tanto, persoas que teñan problemas como asma e PO que, ademais, poden ter un empeoramento da súa situación. Pode ser, non sempre é así, pero pode ser e deben de coñecer que poden ter este problema. Así que está activado un protocolo de prevención de riscos con recomendacións sobre todo para estes grupos máis sensibles. Son consellos como ventilar o xusto para que non entre o po na casa e ter cuidado ao aire libre. Utilizar mascarilla no caso destas persoas que podan ter ou que empecen a notar algún síntoma. Entón, cando ves esa calima, a xente que ten esos problemas sí que debería, por exemplo, non poñerse a facer deporte activo, moi activo, porque iso fai que o aire vaya máis e cada vez máis partículas. Entón, son recomendacións sinxelas, pero que estemos alerta, pero non alarmados. A previsión é que as partículas de po en suspensión se manteñan polo menos ata o domingo, pero pode haber alivios puntuais onde caian e se caen tormentas. Temos esta presenza de aire cálido en superficie, pero hai aire frío en altura, e esos son os ingredientes perfectos nesta época do ano para que se dean tormentas. Nos lugares onde sucedan as tormentas, pois as temperaturas baixan e se produce unha limpeza puntual ou local da atmosfera. A partir do luns prevese cambio no vento e esa lingua de aire africano que agora sobe por Portugal e Galicia vai afastarse, deixando máis limpa a atmosfera. E hoxe é festivo en Vilagarcía de Arousa. Celebran o Día Grande das Festas de Santa Rita, unha das romerías con máis tradición de Galicia, Iria. Pois si, dende as 6 da mañá fórmanse ringleiras para acudir ás misas que cada hora se celebran na honra de Santa Rita, a patroa dos imposibles. Esta tarde sacarana en procesión polas rúas de Vilagarcía, pero máis aló do contido relixioso e tradicional, esta cita ten un gran atractivo pola súa gastronomía, tamén porque hai unha feira celta con postos de artesanía, música e diversión para grandes e pequenos. Cirios, flores e longas ringleiras para entrar no convento de Vistalegre. Hoxe é o día de Santa Rita e toca facer peticións á patroa dos imposibles. Se pode, está na Mandela, que che conceda
o que lle pides? Pídelle salud e paz, que seamos todos tranquilos. Pois, bueno, ante todo, salud. A veces o que lle pides cho concede. O que máis se vende aquí son corpiños de cera. É unha santa que é moi devota a xente de Villarcía dela. Algúns prefiren manter as promesas en segredo, pero todos confesan que hoxe é un día especial. Unha tradición que foi pasando de pais a fillos dende hai décadas. Eu teño xa os meus anos, trouxome miña nai, eu morreu ele, sigo vindo. O que lle pedín hace 30 anos cumpleuse, entón sigo. Enterrito é enterrito, que se dá non se quita. E non quedar con fame é outra das tradicións neste día festivo en Vilagarcía. Churrasco, polo picantón, criollos, con patatas, un poquinho así, o típico galego. Bueno, este ano en especial están todas as pastas que fan as nosas monxas do convento de Santa Rita, que tendes que ir hasta ali para probalas, e despois preguntade aos nenos que pasan genial aquí con este mercado que temos por aquí Celta. Unha feira celta con artesanía, música e xogos tradicionais libres de pantalla. Xogar nos xogos de madeira. Gustanlle as cousas tradicionais, sobre todo o que son as espadas de antigos cabaleiros, todo o que é a tradición do rei Arturo e todo eso. Uns quedarán xogando ou gozando da verbena e outros sacarán en procesión á Santa, ás 8 da tarde, polas rúas da vila. Outro dos atos destacados dunha festa que non remata ata o domingo. E ollo o reto dun atleta duncense. Óscar Domínguez vai correr 24 horas sen parar pola muralla de Lugo o vindeiro 30 de maio. Faino para arrecadar fondos a favor das dúas asociacións que axudan a nenos con autismo na cidade. Correr sen parar durante 24 horas pode parecer moito, pero se por un reto solidario atópanse sempre as forzas para rematar. Iso é o que pensa o atleta Óscar Rodríguez, que o próximo 30 de maio vai correr un día inteiro na muralla de Lugo co fin de recadar fondos para axudar aos nenos con autismo. Vamos a estar desde as 11 da mañá do día 30 hasta as 11 da mañá do día 31 domingo. No remate virá unha banda de música e tamén virán os pretorianos. Hai unha sorpresa, vai facer unha chegada bonita cos nenos autistas que son os protagonistas, que ao final é para eles. O reto é chegar aos 5.000 euros ca venta de camisetas o día do evento e cas doazóns na web migranodarena.org. Todo para axudar iniciativas como as que propón a Asociación Capaces. Queremos facer actividades de fin de semana onde se preparen aos rapaces adultos partindo de 12-13 anos para vivir en pisos e intentar facer vida pois o máis autónoma posible e o máis inclusiva posible. Grazas a retos como o de Óscar dase visibilidade ao autismo, precisamente un dos obxectivos da outra asociación que colabora no reto, Rayolas. Tanto as persoas autistas como todos os seus familiares, ao final precisan unha atención, unha axuda e demais. E temos tamén unha labor de visibilización de cara á sociedade, porque antigamente traballábase moito en facer que encaixasen as persoas autistas na sociedade. É moi importante que a sociedade se mentalice e se prepare para incluir a todas as persoas, que non señan eles os que se teñan que adaptar á sociedade. Todo o mundo que queira pode correr con Óscar na muralla, aínda que non é necesario pasar as 24 horas correndo. Teñan en conta que despois ven a recuperación. A primeira semana acabo bastante ben. Físicamente nunca tuve ninguna lesión. É verdad que a partir da primeira semana empezas a notar un baixón físico, estás durante o mellor un mes con moito cansancio. Pois xa o saben, todos que queiran axudar teñen unha cita na muralla de Lugo o próximo 30 de maio. E a expectación é máxima na Coruña. O Deportivo podería volver á primeira división do fútbol español este domingo en Valladolid. Un partido que ninguén quere perder. Na cidade, os bares que ofrecen o partido reforzarán servizos. Agardan estar ao completo. A Coruña leva días engalanada e cada día que pasa medra a expectación. O Deportivo xoga fora da casa o domingo pola tarde fronte ao Valladolid, un partido que pode supor a volta do equipo á primeira división. Nas inmediacións do estadio de Riazor, os locais do Hostalaría xa están preparados para a cita. É un día así un pouco especial porque a mitad da nosa xente estará en Valladolid,
Pero sí, seguimos cas mesmas, todas as neveras cheas, ademais ca cervexa nova do Deportivo de Estela Galiza, o sea, a tope. Instalarán fora unha pantalla a maiores. O partido dará comezo ás 6:30, mais aquí haberá festa desde a hora do aperitivo cun concerto. Temos mesas reservadas desde a 1 da tarde hasta a hora do partido. Calculo sobre unhas 100 personas no que é o partido en sí. Depois, o resto do día, entre a mañá o vermú e a tarde, seguramente chegaremos ás 300 en total. A negativa da Liga á petición do Concello para instalar unha pantalla xigante fixo medrar aínda máis o interese por buscar bares que retransmitan o partido. Un dos clásicos é este, próximo á Fonte de Catro Camiños. Nos imos estar todos, toda a xente que solimos traballar, imos estar todos po domingo, normalmente somos 2, pero en este caso seremos 7, e os meus fillos espero que me boten unha man tamén. Cuatro Caminos é unha zona que sempre se celebran as vitorias, entonces, bueno, estamos preto da fuente, me imagino que sí, que habrá bastante xente. E tamén preto de Catro Camiños esta cervexaría, con capacidade para máis de 900 persoas e múltiples pantallas para seguir o partido. Agarda estar ao completo. Vamos a poñer vasos de plástico, polo menos 6.000 vasos de plástico, 7.000, guardias de seguridade, duplicamos ou triplicamos os guardias de seguridade, e o persoal, os camareiros, prácticamente estamos todos aquí. Porque se o resultado acompaña, a festa seguro que se prolonga. Non, a festa sería enorme. Ben, rematámoslo Galicia Noticias. Quedan agora coa información do Telexornal e nós volvemos vernos mañá no Galicia Noticias fin de semana. Que pasen boa tarde.